Vale, vale. En todas. Vale. Estamos dentro cuando quieran poder. Pero bueno, allá vamos. A mí xeralmente leva un poquinho máis de tempo, Non, penso que non. porque eu fago a firma como a fago sempre. Hai xente que cando ten moita firma fai un garabato. Eu non. Bueno, as cousas ben feitas. Que esperen un pouco máis. Pero a miña firma é a miña firma. Un garabato é outra cousa. Moi ben. Bueno, pues empezamos a charla. ¿Estás preparada? Tú me dirás, ¿eh? Bueno, pues buenos días a todos e a todas. Agradecer en primer lugar ás persoas que me acompañan na mesa, don Santiago Novoa García, director de Banca Institucional, Javier Soto Garrido, director territorial da Banca en Lugo, e José Antonio Maira Calvo, coordinador da Banca Institucional en Lugo. E tamén por parte da Diputación me acompaña a diputada, delegada de Economía, Recaudación, Facenda, Especial de Contas da Diputación, doña Mayra García Bermúdez. Bueno, dito isto, presentadas as persoas que estamos na mesa, que estamos hoxe aquí para asinar este documento que acabamos de asinar, de colaboración entre a Diputación de Lugo e a banca, que ten por obxecto facilitar o financiamento de familias, o financiamento de empresas, de autónomos e tamén de concellos da nosa provincia con as condicións preferentes. Un convenio que hoxe asinamos permite poñer en marcha o plan Reactivación, que este plan dá continuidade ao anterior, que era o plan Activamos, un programa que a Diputación de Lugo apoia dende o ano 2014, se non teño malo dato, fai, por tanto, 6 anos, para contribuir ao desenvolvemento do tecido social e económico da provincia de Lugo. Ben, a través deste plan inxectáronse máis de 103 millóns de euros na provincia dende a súa posta en marcha. En total, con cargo a estes fondos, formalizáronse 4.110 operacións de crédito, na súa gran maioría, a pequenas empresas, autónomos, de ámbitos económicos moi diferentes. O pasado ano, por concretar un pouco, formalizáronse 710 operacións con un importe medio de 25.200 euros. E esta cantidad, para mí, é relevante decila, porque o importante da cantidad de operacións formalizadas demostra que este tipo de créditos medios, tampouco son grandes créditos, pero son necesarios, porque chega a moita xente, fai esa chuvia fina, que axuda a financiar empresas, que axuda a financiar a xente en xeral, e que ten, por tanto, un impacto moito máis amplio no tecido socioeconómico que os grandes préstamos. Non? Ben, falamos, por tanto, dun plan de financiación importante que este ano se adapta á situación actual, que incluye as condicións adecuadas á crise do coronavirus, que nos toca vivir. E, por tanto, o plan Reactivación pon a disposición dos lucenses unha liña de financiación de crédito de ata 25 millóns de euros con diferentes modalidades para responder tamén ás diferentes posibilidades e necesidades que ten a nosa sociedade. Non?
O programa inclúe, por exemplo, líneas para a dotación de equipamentos tecnolóxicos, de desenvolvemento formativo ou profesional, de compra de elementos diferentes para o funcionamento das empresas, como pode ser vehículos eficientes, ou reformas no fogar ou no emprendemento, hoxe moi de moda, canta vez máis necesario o emprendemento, sin duda ninguna. Entre outras moitas, que agora detallarán tamén os representantes da propia entidade da banca. Decir que a colaboración co Plan Reactivación da Banca forma parte do compromiso que ven demostrando, creo eu, a Diputación de Lugo, co impulso de medidas, ben sexan con recursos propios, ben sexa en colaboración con outras entidades públicas ou privadas, pero, en definitivo, o que queremos é contribuir a sair da crise o máis rápido e da mellor maneira posible. Os contactos mantidos durante todo este tempo pola Diputación con agentes sociais e económicos, así como coa sociedade civil, conclúen, eu creo que dun xeito unánime, na aposta polo traballo conxunto como unha das ferramentas, se non a mellor, pero creo que sí, que é o mellor xeito de superar a crise e incentivar esa recuperación da economía, porque significa que estamos todos traballando na mesma dirección. Dende a Diputación de Lugo estamos sempre abertos a impulsar non só o diálogo e a cooperación entre distintas administracións públicas, senón tamén a apostar por fórmulas de colaboración público-privada que se ten demostrado efectiva, sobre todo nos tempos que nos toca vivir da globalización. Lembrolles que, durante o estado de alarma, a Diputación mobilizou recursos económicos por máis de 55 millóns de euros para poñelos a disposición do tecido económico e social e dos concellos. Neste caso, trátase dunha colaboración con a entidade bancaria para favorecer esa inxección de liquidez que fará justamente a banca, pois, como dicía antes, a empresas, a familias e a concellos. E para ir rematando, decir que nestes momentos é moi importante justamente facilitar a circulación de crédito, facilitar que o crédito chegue ás familias, chegue aos autónomos, chegue ás pequenas empresas, xa non tan pequenas, ainda que Lugo a maioría das empresas son máis ben pequenas, pero son a nosa columna vertebral da economía de Lugo. Nós non temos grandes empresas, salvo raras excepcións, por tanto, temos que darlle soporte a esas pequenas e medianas empresas. E por iso, na Diputación de Lugo consideramos necesario e moi positivo renovar este convenio de colaboración con a banca e reiterolles que seguiremos promovendo iniciativas con ferramentas propias ou en colaboración con outras entidades, como é o caso, que axuden ao desenvolvemento do tecido social e económico e que poña por enriba da mesa por facilidades para que esas empresas, esas familias, esos concellos afronten con máis garantías esta nova situación. Moitas gracias e paso a palabra ao responsable da banca. Moitas grazas, presidente. Bueno, bons días a todas a todas, presidente da Deputación, deputada de Economía, Recaudación e Facenda e alcaldesa de Trabada. Moitas gracias por a presencia neste acto. Lembrar que estou acompañado, estamos tres responsables da banca, o director territorial de Lugo, Javier Soto, e o director institucional en Lugo, Pepe Maira. Nós, a verdade, que a banca estamos encantados. Sentímonos moi honrados de poder estar unha vez máis aquí no Pazo Provincial para presentar esta nova edición do Plan Activamos, que este ano redenominamos como o Plan Reactivación Lugo, por circunstancias evidentes. O certo é que o Plan Activamos é un plan que nos pensamos que é unha herramienta estratégica para o que é a rexeración do tecido productivo empresarial de Lugo, porque, claro, cando falamos de 100 millóns de euros, 103,6 millóns de euros durante estes anos, en 4.110, dixo moi ben, ademais o presidente, 4.110 operacións cun promedio, de verdade, de 25.000 euros por préstamo, isto indica xa moito. O 85% deste financiamento achegouse aos emprendedores, ás pequenas e ás medianas empresas. É moi importante porque os emprendedores, as pequenas e as medianas empresas son as que crean a maioría do emprego na provincia, pero tamén, por que non? Hai que soñar. Algúna delas, no futuro, poderá ser esa gran empresa que as hai en Lugo, que son tractices e que ao final son quen de xerar emprego de calidade, de atraer o talento, mesmo de reter talento na provincia. E isto pensamos que é moi importante. Para que isto aconteza é preciso que haxa ferramentas de longo prazo. Este ano, como xa dixo o presidente, imos dotar o Plan Reactivación Lugo cunha liña que chegará hasta 25 millóns de euros,
que en todo caso un compromiso de mínimos. É dicir, nos esperamos que chegue a financiación para perto de 1.000 proxectos, pero que en todo caso nos comprometémonos a aumentarla se é preciso. Se hai demanda, este vai ser un compromiso de mínimo. Hai algunhas novidades, porque a reactivación contempla este plan os instrumentos xa coñecidos que até agora, pero este ano quisemos incorporar dúas liñas, en particular unha para as empresas, para dotalas dunha liña de financiación de circulante, que é o de sempre, pero especial, para financiar ese circulante que precisan precisamente por o parón que tiveron durante a pandemia. E outra liña tamén para as PMEs e as empresas para axudar a investir na digitalización, para ser máis competitivas en formatos como tocounos vivir ou estamos a tocar a vivir neste momento. É moi importante tamén, pensamos, para as familias, porque as familias tamén dedicamos un produto específico para a digitalización das familias. Que quero dicir? O que propiciamos é que as familias teñan medios para acceder a banda ancha e financiar dispositivos que permitan algo tan sinxelo como poder teletraballar ou mesmo a teleformación aos membros da unidade familiar. Isto son cousas que agora coñecemos perfectamente. Por suposto, e non nos olvidamos dos concellos. Para nós, os concellos, a Deputación e os concellos, os 67 concellos da provincia de Lugo saben que tamén poden contar coa banca para as súas necesidades de financiamento, evidentemente marcadas dentro do marco regulatorio do Estado, de condicións de prudencia financiera, pero tamén queremos dicir que a Deputación e todos os concellos de Lugo teñen a súa disposición a banca tamén para acceder á financiación deste tipo nas mellores condicións. O noso compromiso é a banca. Da banca é ser unha entidade galega, unha entidade socialmente responsable e comprometida. Tivemos nesta etapa recente a posibilidade de poner en práctica diferentes liñas. Estamos falando, nos activamos os préstamos ICO-COVID que foron moi necesarios para todos os galegos e para todos os lugueses, que estamos abonando prácticamente o 95% deles en 24 horas. Tivemos unha liña de moratoria tamén para os préstamos persoais e hipotecas para a xente máis perxudicada pola pandemia. Iniciamos tamén, que isto é importante, unhas axudas tamén que xa vimos para dotar hospitais, equipos médicos e, por suposto, tamén puxemos 70.000 dispositivos de protección de cara ao que é a poboación. É dicir, iniciamos unha serie de medidas que axudan en todo isto, pero hai tres delas, en particular, a maiores, que gustanos resaltar. Anticipamos o pago das pensións nun momento que era complicado, 4 ou 5 días. Anticipamos o pago tamén das prestacións por desemprego, é moi importante. É verdade que neste caso un formato de cooperación coa Xunta tamén financiamos sen coste, nin comisión, ni de tipo de interés os ERTES, as persoas que tiñan que cobrar o ERTE hasta unha cantidade de 1.500 euros. Todo isto é un conxunto de medidas que o que tratamos é de reflexear o que é o compromiso da banca non só con seus clientes, sino coa sociedade galega e coa sociedade luguesa en particular. É por iso que o plan reactivación de Lugo é un plan importante, un plan estratégico, non é coyuntural, é un plan que está aquí, e agradecemos moito as palabras do presidente para quedar e para seguir apostando por Lugo no futuro, e non podemos máis que decir que agradecer de verdad á sociedade luguesa a confianza depositada na banca, que é unha cousa que percibimos, dicir que Lugo pode contar con a banca e agradecer moi especialmente á Deputación que recoñecémola como tal institución, como socio estratégica da banca para o desenvolvemento da provincia. Nomeadamente, o presidente se tomé por o apoio prestado e polo apoio dado á nosa institución. E nada máis, pola nosa parte, moitas grazas a todas e a todos. Gracias. Como pregunta? Humildemente tamén son cliente da banca, humildemente. Moi ben, pois nos podemos levantar, creo. É un honor para nós. Bueno. Sí. Con los premios y los